Viña a suerte do paxariño, viña a que viña cas cremas a das culebras, mas do lagarto. Ese, e viña a outra que vendaban os ollos, e xuntábase o coro alrededor dela e dicía aquella señora tal, señalaba co dedo, está preocupada porque non sabe nada, tiene familia en Argentina, que non tiña familia en Argentina, tiñámola todos, claro. Quere que le diga a su familia e tal, aquí o quiere en privado, unhas querían que yo fuera decir en privado e iba a decir o autobús, o coche que traían para as feiras, o dos americanos. Eso había todas as feiras, todas había. Os rapaces pasábamos moito tempo mirando para das culebras. Traía unhas culebras pequenas, ya un lagarto tornado, e vendía, a señora xa tiña a piel así toda arrugada, metía as culebras aquí polos peitos, acercábase a xente, tiña un lagarto así arnado, estaba o lagarto ali, ela tocaba a campanilla tal, e vendía cremas para reuma. Sí, para reuma e cousas desas. Feitas coas serpientes. Feitas de serpientes e deso. Había un que era un fenómeno. Había un que chamábase Mario. pero será... Ese poñíase nun alto, tiraba uns bolígrafos e uns peines e xuntaba así a xente. E pois empezaba ya a vender un reloj e tal, e dicía, bueno, a ver, que me dá 20 duros por el reloj? E os primeiros relós a 20 duros, daba 2 ou 3 relós. Despois dicía, hola, bueno, e dixía, a ver, quen me dá 20 duros? Dabanlle 20 duros así de xente, pero non lle daba xa despois os relós. Claro. E despois dicía, bueno, a ver, que quieres mejor, el reloj o quieres mejor víaslle meter na mão se cadra 400 ou 500 pesetas? O lo que tengo en la mano. No, lo que tiene en la mano. Pero pasaba a mão por unha maleta. E como estaba no alto, ti non vías. Pois sí, que quieres mejor? 200 pesetas lo que tengo en la mano. No, lo que tiene en la mano. 300 lo que tiene en la mano. Claro, víanlle meter 500. Pois collía e dicía a muller, toma, dale a ese pobre infeliz estas 7 pesetas. Dice, pero seréis burros, se vengo todas las ferias y picáis todas las ferias. Tengo 2 hijos estudiando en Madrid. Claro. 2 casas en Orense y picáis todas las ferias, pero seréis burros, caray. Y chamaba burros, pero todas las feiras tían. Él regalaba lápices, peines. Todas las feiras estaba a tope. Yo voy a cobrar todo esto, no se creían que... Claro, mierda. Y eso era... Algún pagaba. Ese sí que era un espectáculo, Mario, ese. Algún pagaba, sí. Rían os canarios. Ese puñía ali onde estaba Nicanor, ali onde a plaza. Andaba pola feira porque tiña así, sí, era como unha xaula, e tiña así un pé, e cando tal, logo cambiaba de sitio e marchaba e iba... Unhos sobres, puñía os sobres pequenillos blancos, bo canario. Iban moitas mulleres, as rapazas iban moito, a ver se lle quería o mozo, a ver que esperanza tiña de... Collía o copico, de chegar a... Está a suerte do paxariño. Pero do paxariño tamén viña, generalmente, moitas veces viña a muller con el, porque claro, a mellor a xente puñese alrededor. A ver, piña unha para min, outra tal, bueno, pedían varios, e entón a muller levaba ya o papeliño, que era un párrafo que traía ali, e cobraba e le seguía dando, bueno, andaba moitas veces acompañado coa muller. O ratoncito Jalisco. O ratoncito Jalisco, sí. Eso tamén salía compraba os números e logo despois o ratoncito Jalisco salía dunhos boletiños, dunhas xaulas que había todo alrededor. Entón, cando salía para sacar o premio, soltaban o ratoncito Jalisco. Salía no burato que se metera, tiña un número. Entón, está. Que por certo, era aquel número. Por certo, me tocaron unha resta de potas así. Como a mí, sendo rapaz, era máis alto que a miña resta. Era un rato destes ratos, destes da India, destes conejitos de indias. Conejitos de indias eran. Sí, eran. Estaban metidos, levantaban yo con cordel, levantaban o cesto, salía, a cousa era redonda, e todos os buratos con números, vendían charrifa con número. Claro. No burato que entraba, se tiñas aquel número, tocábache. Depois había as tómbolas, eran uns... Tiña 3 tambores, con números, aí se daban de tal, e xa salía tamén.
Pero xa era outro sistema, non? Xa era outro sistema. Había que puxar o tío vivo e de vez en cando sentábamos. Éramos uns cativos, pero daqueles non andaban, o motor éramos nós. Claro. E puxábamos e de vez en cando sentábamos, que viña de vez en cando o doeño pegábanos nas orellas. Venga a puxar e tal. Había que puxar. E viñan os tiros, aquí Nos aproveitábamos. os tiros que había, viña a tómbola, viñan as lanchas, as voladoras, e viñan as outras, que nas voladoras ás veces cagábaste na coronella, porque se non había xente, e tiñan talá arriba, se cada botabas un cuarto de hora na cima. Claro. Hasta que volvía a subir máis xente para baixarte, berrabas ás veces, colgabas o tipo na lancha e baixábate, pero senón estabas arriba hasta que iba máis xente para Aqueles era todo ao barato. baixar. Ao barato. Non había. Eu acórdome, por xa cando calquera domingo normal ou por aí para ir ao cine, dabanche unha moneda de 2,50. Aí o cine costaba unha peseta. Comprabas aí nun sitio, chamaban a Roxa, facía pitillos. Comprabas outra peseta de pitillos, e ainda che quedaban 2 reais para caramelos. E cos 2,50 pasaba o domingo. E se podías colar ao cine, colábamos, porque así aforrábamos os cartos. Pero, e fumabas no cine, E fumábamos, en fin. porque fora podían te ver. Claro. Ibas ao cine, botabas ali os 7 ou 8 pitillos que daban pola peseta ou 10, fumábalos seguidos. Sí, porque Para non gastar mistos. Para casa non podías levar tabaco, Para non gastar mistos como encendías outro. Era onde se metía algo de mano, era no cine. E aquí apagábase moito a luz. Ibase moitas veces a luz, ás veces sentías o papo. Ás veces sentías paf. Aí vai. Ou un berro. Era o que había. Non é o conto doxe. Non é o conto doxe, era unha miseria todo. Pero bueno, era bonito. Ian as mozas todas de todo o contorno. E os mozos era o día, xa, calquera feira aproveitaban. Había moito paseo por aí pola calle principal, para arriba e para baixo. Sí. Pois había algúns destes que eran moi moceros, tiñan moita labia, e algún día de feira paseaba tras o cato. E non era... Yo... Porque nós andábamos paseos, porque non había... Mellor ahora va para a cafetería. Pero daquelas, quen iba ao café? Nada. E se levabas unha rapaza, tiña que pagar os da rapaza, malo de un... Os cafés aquí eran nada máis que pa xente maior que iban xogar a partida, a tomar café e xogar a partida. Non é como hoxe que vai calquera señora ou señorita van tomar un café, daquela non iba. Estaba mal visto. Estaba mal visto que foran ao café. Non é... Hoxe nada, hoxe non é... Máis ben falta de cartos que... Bueno, tamén. Necesidade. No, pero bueno, Non era... podía gastar moito. Pero era mal visto. Era mal visto, non... Nós xa os cafés, os rapaces aos cafés xa non íbamos. Porque normalmente xa non... Café non ibas tomar. Outra cousa ibas por aí algunhas tabernas destas que había... Tal, porque ibas ao café, estaba teu pai, ou estaba tal, e... Quen entraba no café onde estaba o pai? Nadie. Eu no café de Camilo, meu pai botaba aí a partir. Cando empecé a vir para o café onde estuvamos aí no Camilo, casi tiña 30 anos. E a meu pai aí botando a partida, ti non ibas ao mesmo sitio que iba teu pai, había un respeto, eu que sei, demasiado, me parece a min que era unha cousa, tampouco se fumaba diante do pai. De que estabas libre de quintas, pero diante do pai non fumabas. Sí, non vai fumar, non. Claro. E hoxe fuman os rapaces con 14 anos. Ese cada non fumaba o pai. Bueno, exactamente. Aquí viñan tamén outro que viña pedindo nunha silla de rodas tirada por 2 cars. Tiraban 2 cars, tiña 2 cars grandes, non eran mastís, eran vías cruzados, e tiraban por el. O tipo debía estar tolleito das pernas, non sei. Ese tamén era dos que viñan a todas as feiras, viña a pedir. E viña outro que lle faltaban as pernas, pero desde arriba. E andaba nunha tabla. Daba nunha tabla con unhas rodiñas e andaba sentado na tabla pedindo pola feira, e pasaban embalao.
viña un señor con agua de limón fresca, vendendo agua. Limonada. Traía nunha garrafa coberta con unha cortiza, non para que tuera fresca, e vendía por vasos. Traía un caldeiro, metía o vaso no caldeiro, e despois enchía, non sei o que valía, aquelas, un real ou... Ten habido así algún circo de payasos, algún circo, así sí. algo de payasos, é eso, con os caras traían un mono, Sí, algo desos, así. con monos e con eso algo había. Tamén ten Sí, habido. pero non sempre, viña Pero non- fincando. Unha cousilla pequena, unha barraca pequena, con unhos payasos e viña un mono que vestíano de muller ou de tal, non sabes? Tamén viñan así artistas que actuaban nos cafés. Bueno, De eso vez en era. cando, sí. Actuaban nos cafés, que realmente daquela todos tiñan nunha esquina un salonciño. E actuaban Tiña ali. un mercenario pequeno, Pardo Cancán. E que facían? Cantaban? Bailaban e cantaban, sí. Era. Que tipo? Pardo Cancán como nas películas do oeste. Copla de todo eso, non había de todo. Había algúns que traían chistes, e contaban chistes. Viñan nos cafés, porque daquelas os cafés aquí todos tiñan Tiñan todos un escenario. un escenario. Porque era a diversión que había. Viñan esas compañías de teatro, e a veces actuaban no campo da feira, tamén. Aí que montaban eles. Montaban eles, claro, depende da categoría Claro. de cada compañía deles. Aí viña un moito que montaba ali no campo da feira enfrente á plaza, que andaba por un alambre tamén, aquel jaimito que se doblaba, Que se doblábase na silla, tal unha silla doblábase para atrás, collía un pañuelo que boca no suelo. Bueno, iso ainda non me fai anos, pero non fai ainda tantos, cada fai 40 anos que ainda viña. E bueno, nos cafés daquelas tamén, o que viñan tamén viña algún mago deses que facían juegos deses de... Bueno, cartas, un mago, de en cartas, de fin, cosas estas, desas, claro. de que tiñan que buscarse a vida por adiante. Cego viña o das coplas, E cantaba... o das coplas e dos vendía crímenes. coplas. Dos crímenes, non sei se era cego ou vía, non o sei. Claro. Tamén viña coa muller ou con Viña que a muller, unha que as chica. gafas oscuras estaba. Eso. Cantaba xa a copla do crimen que estuvera daquelas de moda.